Hai pouco falaba eu, pero isto é que xa é un tema así, de aquela idea de que antes había que coidar da familia, claro, a sociedade do benestar, todo non lo pon o centro de día ou a escola infantil, a residencia de anciás, comedores escolares, madrugadores, telo todo. Antes había que coidar da familia, e dicía eu, canta estructura, non? E canto sentido lle daba a túa existencia o ter que coidar da túa familia. Decía eu, cando unha persoa vella, mellor dicía, val máis que morra eu que ti aínda faz moita falta. Hostia, pero ese ti faz moita falta, canta sabedoría e canta dignidade hai nese ti aínda faz falta, val máis que morra eu porque ti aínda faz falta, e canto coñecemento, non? Do que da sociedade e do que é ser unha persoa humana, e canto vivir de cara ao proceso vital. Isto era tamén un sentido existencial. Dice pronto, pero faz falta. Non é fazme falta, non? Non é desde esa... E ti faz falta no mundo. Anda que non daba sentido isto. Moito.